Que non, home, que non. Que é moi fácil ir de víctima e que cho dean todo feito. Traballo hai. E se hai pros de fora, hai pros de aquí. E pros de fora hai, non? Vale, reina. Non, non vale. A min descóntame cartos todos os meses da Seguridade Social para manter unha grea de lacazans. É moi bonito poñer a man todos os meses. Xa oiches, Lino, reina di que és un lacazán. A min non me metas. Non, xa estás metido. Este señor di que se quixeses traballar, ías por un invernadoiro a Almería a cobrar 80.000 pesetas ao mes, gastar a metade en aloxamento e o que che sobre mandarlo á muller. Eu non falaba del. Aí non. E de quen falabas? Santa, non é tan difícil. Eu o que digo é que se o intentas, algo faz. Mira Rico. Pechan o estaleiro, deixanos a todos en traballo e que fai Rico? Rico colle os cartos da indemnización e monte este bar. E non che vai mal, non? E iso haberá polo menos canto? 3 anos. Porque lle saiu ben, pero tamén lle poido ter saído mal. Que non, hostia, que non. Se te posa, eche ben sempre. Amador? Amador saiu canda nós. E que fixo cos cartos? Espera. A ver, para empezar, Amador non saiu. A Amador botárono, como a todos. Que unha cousa é sair e outra ben distinta é que te voten. O da indemnización, pois mira, danche 8 millóns de pesetas, que parece moito, e despois que fas? Que fas con 49 anos prexubilado, 2 fillos e 8 millóns no banco? Digo che o que fas, non fas nada. En 4 anos gastáchelos, pero a Amador é ti, é calquera. E digo eu, que a mí non me deron nada, Pero aí o problema era outro. O problema era que lle saía máis barato traeren os barcos de fora. Non. Deixa que che conteu cal era o problema, que ti lichelo no xornal, pero eu estaba ali. O problema é que che din, votamos a 80. Ou tragades ou pechámolo o estaleiro. E nese momento dicimos que non, que o estaleiro non se pecha porque é o noso traballo. O traballo dos nosos compañeiros. E co noso traballo non se xoga. E non só os eventuais, é Rico, que eu vintalí ao meu lado. E a Amador tamén. En primeira liña defendendo o noso, o meu, o de Xosé e o de Lino, que tamén estaba ali. E cando nos pechamos ali non éramos 80, éramos 200, entre eventuais e fixos. E se non pregunta yo á policía, que le seguro que se acordan. E que amañastes? Non conseguistes nada? Pois mira, conseguimos que o soubese a xente. Pois xa se lles esqueceu a todos. E conseguimos estar xuntos, e iso a mí non se me esqueceu. Despois non, despois apertaron e fodeuse todo. Para ti é fácil dicilo, Santa. Ti non tiñas fillos, nin muller. Pero os que andábamos polos 50 anos, que? Quen nos ia contratar? Outro estaleiro? De acordo. E asinaste o convenio. Entendo. Pero ben sabíades que era unha puta merda. Sabíadelo sí ou non? Pero non nos quedaba outra. Non vos quedaba outra. Caralluda. E agora que? Agora quedavos outra. Porque saístes un ano despois. E ti colliches este bar e vaiche ben. E eu alégrome. Pero outros non tiveron tanta sorte. Amador, por exemplo. Xa, pero iso non é culpa miña, Santa. Non é culpa túa. Pero asinaste o convenio. Botáronnos fora 80 e o outro ano viñaste os fixos detrás. E que pasou aí? Pois que aí xa non estábamos xuntos. Separárannos. Polo puto convenio. Se non estamos xuntos, fádennos, pero iso non é de agora, iso é de sempre. É sempre. E por iso estamos aquí agora, reina. Por iso a unlles foi mellor e a outros non. Por iso Lino bota o día chamando a súa muller dicíndolle que non sabe, que pode ser que ao mellor chámano. E por iso a mí se me está poñendo esta mala hostia que teño, que lle vou facer? Vale, Santa, pero unha cousa está clara. Eu veño a este bar. Pero se a mí me dan as copas máis baratas no do lado, vou ao do lado. Pois aquí o mesmo. Se os coreanos fan os barcos máis baratos, é normal que lle los merguen a eles. Non, estou a tos collóns dos coreanos. Non me faledes máis dos coreanos, hostia. O estaleiro é competitivo, trabállase rápido, carallo. Ofrecémonos a facer horas en cobrar para baixar custos. Que máis temos que facer? O que pasa é que o estaleiro está onde está. E ese terreo agora vale cartos. Por qué? Porque está a beira do mar. Non viste as máquinas? Tirarán con ele e farán hotéis e apartamentos de luxo e virán os putos coreanos vivir neles e rirse de nós nos fociños. A cousa é así, non hai máis volta. É así como vos lo digo. Ademais, digoche unha cousa. Eu non vou ao bar do lado nin que regalen as copas. Levo 3 anos vindo aquí e vou seguir vindo. Han que asinar o convenio. Se a min tanto me ten, eu mañá poño a servir copas, Pero iso sí, como deixen a todos en traballo, non vai haber a quen servirllas. E iso xa me fode máis. Asinaste o despedimento dos vosos fillos, hostia.
Eran os seus postos de traballo os que estaban en xogo ali. E perdémolos. Ponme outra, anda. Moi bonito, Santa. Pero xa hai 2 anos diso. E desde aquel aquí. Porque eu non te me impoñe as copas esas que dis. Lino, polo menos intento. Eu, mira, mal ou bo, teño un traballo. Técnico de seguridade. Pois sí, técnico de seguridade. É ben que vas ti ver os partidos. Será a metade dos partidos, que estou ata os collóns de ter que inventar outra metade. Pois se tanto che molesta, a próxima vez quedas na casa, imbécil. Veña, reina. Pero sea certo. El non fai nada, pero todo lle parece mal. Iso sí, a ti seguro que veñen aquí ao bar buscarte. Ofrecerche un traballo da hostia. Polo guapo que és, non me fodas. Mira, iso é verdade. Non todos temos un cuñado que nos enchufe como a ti. Oh, iso é normal. Que meu cuñado xa non estaba na empresa cando entrei eu, Que a min ninguén me regalou nada. Eu son un traballador. Tío, que ese é un cabrón con pistola. Un cabrón con pistola? Pois ben que me pediches que miraras se meu cuñado encontraba algo para ti. Iso foi idea da tua muller, que quería terme cerca. Que dixeches? Será cabrón. Pasacheste. Non, home, non. Que pare xa de tocar o carallo con que se traballamos ou non traballamos. Veña, Santa, home. Claro, ti eche igual, como non che gusta o fútbol.